podamos ter un punto concreto, claro, sólido de coincidencia. Entón, digamos que o Consello da Cultura Galega pois, pode ser, e debe ser, e seguirá sendo un abanderado do consenso de todos os galegos, de aquí, de fora de aquí, dos de antes, dos de agora e dos que veñan despois. Tal como víamos nesta peza documental, para acometer e dar resposta ás súas competencias de promoción dos valores culturais do pobo galego e alta asesoría cultural aos poderes públicos, o Consello da Cultura Galega conta cun órgano de goberno, o Pleno, caracterizado pola súa pluralidade e representatividade. Está constituído por 26 conselleiros ou conselleiras, 15 en representación de institucións e outros 10 elixidos entre persoas de recoñecido prestixio no ámbito cultural. En membrato do Pleno, o titular da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia. A continuación, escoitaremos a 3 persoas que forman ou formaron parte no seu día do plenario. En primeiro lugar, sentiremos a voz da experiencia, Víctor Freixanes, conselleiro electivo entre os anos 1983 e 1994 e dende 2002 ata hoxe, o que o convierte nun dos membros máis veteranos da institución. A continuación, escoitaremos a Elena Villar Janeiro, membro do plenario en representación da Fundación Rosalía de Castro dende 2005 ata o ano 2012. Con ela, a voz da literatura, a voz das fundacións, a voz das mulleres. E, finalmente, será a quenda da ciencia e da investigación, da man de Domingo do Campo, conselleiro representativo pola Universidade de Vigo no período comprendido entre 1998 e 2006. Víctor Freixanes. Señor Presidente da Xunta de Galicia, señora Presidenta do Parlamento de Galicia, señor Presidente do Consello da Cultura Galega, autoridades todas, queridas amigas e amigos, moi boas tardes. Considero unha grande honra e así quero manifestalo diante dos meus compañeiros de plenario, diante da Executiva e diante da Presidencia desta institución, que se me invite a intervir neste acto no que celebramos o 30º aniversario do Consello da Cultura Galega e que se me pida que o faga en representación daqueles que dende o primeiro día participamos na creación e no desenvolvemento desta casa en calidade de persoas individuais, que se consideraba podíamos achegar algo ao proxecto de facer xuntos o país no ámbito específico da cultura. Non é cousa de dar conta agora dos nomes dos que nesta condición participamos xunto con representantes de institucións na actividade do Consello dende a súa fundación. Tiven a honra de ser invitado a formar parte do primeiro plenario no ano 1983 e dende entón, cunha breve paréntese de estadía fora de Galicia, estiven vencellado ao mesmo, a súa filosofía e as súas realizacións. Non é cousa, repito, de dar conta de todos, porque foron moitos e non quixera deixar fora a ninguén. Se acaso, lembrar os seus presidentes, dende Ramón Piñeiro, o primeiro de todos, a Filgueira Valverde, Carlos Casares, Alfonso Zulueta de Az ou agora Ramón Villares. Mesmo debería engadir aquí aqueles e aquelas profesionais ou expertos cualificados que participaron e participan nas distintas comisións de traballo, agora 5, antes máis, que enriquecen as nosas discusións, os nosos debates e as proposicións que en cada caso se promoven. Non hai moitas institucións que sexan quen de mobilizar nun mesmo contexto tantas opinións diversas, moitas das cales se materializan en publicacións analóxicas e digitais a disposición do conxunto da sociedade, o portal da cultura galega do que nos sentimos tan orgullosos e o que no seu momento se incorporaron novas xeracións de xornalistas e comunicadores é un exemplo da vitalidade desta casa. O Consello naceu nun tempo de ilusión. Non sen discusións e controversias, mesmo discusións internas, porque as cousas son sempre mellorables, moito máis cando empezan, pero naceu nun tempo de ilusión, de moita ilusión,
co desafío de poñer a andar unha nova realidade nun novo contexto político, a democracia e a autonomía que nos estimulaba e co que nos sentíamos comprometidos. Dun xeito ou doutro, se sen negar outras achegas, íntimamente sentíamos que estábamos a facer Galicia. Unha Galicia nova, esperanzada, moderna, aberta, plural e sen complexos. Distintas xeracións confluían naquel primeiro plenario. Coido que daquela eu era o máis novo. En gran medida todo estaba por facer e todos sentíamos a necesidade e o compromiso de levantar xuntos un edificio que nacía cun espírito de colaboración ao servicio de institucións que aínda pouca vida tiñan e máis cun espírito crítico conscientes de que dende a madurez, dende o respeto e a mesura, máis tamén dende a independencia e dende a liberdade de pensamento, debía levantarse a casa común da cultura. Se teño que salientar agora, 30 anos despois, os principios básicos que nos movían e, na miña opinión, nos seguen movendo, suliñaría os que acabo de sinalar: colaboración franca e espírito crítico, liberdade de criterio e de pensamento. Algúnas veces esta casa resultou incómoda sobre todo o poder, que non sempre aproveitou as súas posibilidades, tamén hai que dicirlo. E algúnas veces a súa independencia non sempre foi entendida dende o poder e dende outras instancias fora do poder, ou se se quere, fora do goberno, pero que tamén son poder. Tamén entre nós houbo diferencias, porque a modernidade é plural, diversa, e o Consello sempre aspirou a unha Galicia moderna e, por tanto, complexa, como corresponde á realidade do noso tempo. Aceptando que todo pode e debe ser mellorado, o Consello procurou dende o primeiro momento non servir a un bando nin a unha parroquia, tampouco a unha ideoloxía, senón a pluralidade desa Galicia aberta, diversa e moderna. E así é como o sentimos. Colaboración sincera e crítica coas institucións. E liberdade de criterio, de opinión e pensamento para afrontar as cuestións que se nos consultan e as que detectamos e consideramos relevantes para o conxunto do corpo social, aínda a costa, repito, de non sempre contentar a todos. A cultura é un dos nosos valores esenciais, alicerce sobre o que se construe a identidade da nación, activo que aviva o progreso, tamén un activo económico que compre saber poñer en valor. O Consello non é un órgano executivo, non lle corresponde facer a política, mais é un valor crítico, exixente, documentado e firme nas súas conviccións, consciente da información que xestiona e das carencias que aínda nos limitan. 30 anos de historia, coas realizacións que ao longo destas 3 décadas se materializaron e os proxectos que aínda seguen abertos, dan conta da súa utilidade social. Non outra é a súa razón de ser. Que se aproveiten os seus estudos e as súas consideracións ao servicio dunha política cultural máis activa non sempre depende de nós. Mais a historia destes anos exemplifica o seu esforzo e o camiño andado. O desafío está no horizonte. Segue aberto un debate ao que non podemos renunciar, pois é un dos grandes desafíos do que está por vir. A conexión e incorporación de novas xeracións de galegos e galegas, os que van facer a cultura do futuro, que xa é a cultura do presente, e o desafío da globalización, a proxección cara aos espacios exteriores, pois unha cultura que non se dá a coñecer no mundo e que non dialoga activamente cas culturas do seu tempo é unha cultura condenada á minorización e ao esgotamento. Afortunadamente, non é o noso caso. Necesitamos recursos, mas tamén estímulos críticos incluídos, concreción de obxectivos e programas ambiciosos que desenvolver, porque este país, malia os agoreiros que non faltan, este país nunca estivo tan vivo. Dende a experiencia de todos estes anos non podo senón dar as gracias pola oportunidade e o privilexio de participar neste espazo de convivencia e de encontro onde tantas cousas deprendimos uns dos outros. E fago votos para un futuro que manteña atenta e mesmo vivifique a ilusión que un día nos animou a empezar. Moitas gracias.
Excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, excelentísima señora presidente do Parlamento de Galicia, excelentísimas autoridades e representacións, señor presidente do Consello da Cultura, membros do plenario e outros colaboradores e colaboradores, miñas donas e meus señores. Cómpreme darlle os maiores parabéns a unha institución cuxa creación foi motivo de orgullo e esperanza do pobo galego e que no transcurso destes 30 anos non o defraudou. Polo contrario, traballou e colaborou, entre outros moitos logros, a que se estendese o concepto de cultura aos novos ámbitos aos que hoxe se aplica, ampliando os horizontes do que viñamos entendendo como cultura galega. Dado os parabéns, tócame agradecer que nesta conmemoración se me dé o uso da palabra para poder expresar o que eu lle debo á institución a que cheguei en representación do Patronato Rosalía de Castro, denominación coa que aquí figuraba aínda no ano 2005 e nel permanecín ata o ano 2012 por cesamento na institución representada. Sobre a experiencia destes 7 anos, poñerei en voz alta as seguintes consideracións. O meu agradecemento pola confianza en min depositada cando se me incluíu nas comisións que se ocuparon do borrador da Lei do Panteón de Galicia, do ditame sobre o decreto de plurilingüismo e do informe das fundacións culturais, así como nunha convocatoria de selección de persoal, tamén por ter formado parte da sección de Lingua, Literatura e Comunicación e representado a institución en delegacións externas. O meu recoñecemento a que tantos teño aprendido en tan diferentes traballos, así como nas xuntanzas dos plenarios, despois das universidades nas que me formei, a de Santiago de Compostela e a Complutense de Madrid, foi no Consello da Cultura onde tomei máis contacto con novas realidades que me permitiron unha visión máis rica e cabal do meu país e do mundo que eu podo tamén transmitir aos demais. A satisfacción de me ter atopado cun ambiente de traballo do que sobranceu a cordialidade e a xenerosidade das persoas por encima das ideas que legitimamente posúen e posuímos e defenden e defendemos os componentes dunha institución de procedencia tan variada como ten que ser o Consello da Cultura Galega. A constatación do dinamismo que o Consello da Cultura ten mostrado con relación ao sexo feminino, o xénero feminino, o ter propiciado en grau considerable a inclusión de mulleres no seu plenario, dándolles postos de tanta responsabilidade como a vicepresidenta que ostenta hoxe a profesora e académica dona Rosario Álvarez Blanco. Reitérolle os meus agradecementos, doulle os meus parabéns por estes 30 anos de vida fructífera e deséxolle longa e próspera vida ao Consello da Cultura Galega. Señor Presidente da Xunta, señora Presidenta do Parlamento, creo que esa é a orden, non? Señor Presidente do Consello da Cultura Galega, autoridades, amigas e amigos, señoras e señores membros do plenario. Bueno, primeiro quero dicir que estou moi honrado por ter a oportunidade de falar neste acto, así que o meu agradecemento ao meu amigo presidente Ramón Villares por esta invitación e por medio del ao plenario no seu conxunto. Eu vou falar un bocadiño da miña experiencia aquí como membro do Consello e logo vou pedir licencia para falar un poquinho de cultura en tempos de crise. No tempo que eu estiven aquí, para facer referencia a él, quixera comezar citando unha famosa conferencia que tivo lugar nunha universidade moi prestixiada no Reino Unido hai 55 anos e que logo foi editada aquí polo Consello da Cultura Galega no seu 25 aniversario, a que falaba das dúas culturas, na que Snow denunciaba un certo desentendemento, un certo desencontro entre a cultura humanística e a cultura científica. Mesmo chegaba a denunciar tamén os humanistas por un certo desdén a respecto da ciencia e dos que practicaban a ciencia. Non quero dicir nada se tivera que referir aos que nos dedicamos á tecnoloxía e en que escalón quedaríamos. Así que, cando cheguei ao Consello, eu tiña certa aprensión, viña con certo recelo. Estoume metendo en territorio enemigo. Mais abondaron 2 ou 3 conversas co presidente daquela, co ben querido, ben recordado, nunca esquecido Carlos Casares, para disipar todos os meus temores. Porque Carlos era unha persoa dunha curiosidade intelectual extraordinaria.
Eu recordo ter falado con el de ciencia en xeral, de física, que lle gustaba moito, e en particular de tecnoloxía, lóxicamente das tecnoloxías das comunicacións, que son as que eu me dedico. Recordo ter falado da lectura digital avant la lettre, moito antes de que todos estes trebellos estiveran usados por todos nós. Anos despois, volvín colaborar co Consello en actividades que teñen que ver coa ciencia e coa cultura, que penso que na presidencia de Ramón Villares, e tamén con Galicia na Sociedade do Coñecemento. Así que comprobei que o espírito de Carlos, a súa herdanza, estaba en boas mans. E precisamente, facendo pena a Galicia do Coñecemento, quería enfiar unha pequena reflexión que ademais escribín para que non me saque o presidente tarxeta amarela, porque o tempo dos teloneros está moi contado neste acto. Entramos os galegos no século XXI con bo pé, gozando dunha aparente bonanza económica e social. Mais non pasou nin a primeira década e volvémonos a topar coa dura realidade. O tsunami das hipotecas subprime levouse por diante as estadas e teremos que volver a empezar, só que desde 10 plantas máis abaixo. Como son pai de 3 fillos que agora teñen 20 e tantos anos e profesor de dúcias de estudantes que sempre teñen 20 e tantos, non podo senón ver esta crise a través dos seus ollos e sufrila coas súas experiencias. Eu non vou caer no tópico de dicir que as mozas e mozos galegos de hoxe son os mellor preparados da súa historia, mas si acredito que non teñen nada que empexar os da miña xeración. Arestora buscan oportunidades en latitudes nas que se valora a súa preparación, particularmente no país que no século XIX longo foi berce de excelente música e filosofía, das mellores universidades e da ciencia máis avanzada. Un país que importa neste século talento dos 4 puntos cardinais. Que hai unha profunda relación entre ambos feitos, a riqueza cultural de hoxe e o benestar da sociedade de mañán está máis alá de calquera dúbida razoable. Por iso, para mí, non é preocupante que os nosos fillos aproveiten as oportunidades ali onde se presentan. Vai co signo dos tempos. Europa fixo o programa Erasmus para que perderamos estes medos a voar e a movernos. O que me enche de vergoña é que, cando procuran aquí a entrada no mercado laboral, vense a miúdo obrigados a facer trampas no seu currículo. Pero non me entendan mal. Non fan trampas para poñerse medallas que non gañaron. Fannas para quitarse méritos, para parecer menos listos. Aparentemente, eso dalles máis oportunidades. Para completar a conxura de necios que fai posible este estado de cousas, non faltará a columna de opinión que pontifique sobre a nosa incapacidade para absorber talento e propoña para resolver o problema que deixemos de producilo. Morto o can, acabouse a rabia. Teño a impresión de que as dúas preguntas que máis nos facemos co gallo da presente crise son, por esta orde, que fixemos nós para merecer isto? Cando escampará? Penso que a pregunta que temos que formular é que precisamos mudar para non estar condenados a repetir a mesma historia. No mundo das tecnoloxías da comunicación adoitamos falar da fenda digital que dificulta a expansión da sociedade da información. Do mesmo xeito, podemos falar da fenda cultural, que deturpa o avance da sociedade do coñecemento. Así como a fenda digital non ten só que ver coas infraestruturas, senón principalmente coa lentitude na absorción do cambio tecnolóxico, tampouco a fenda cultural non está relacionada coa falta de acceso á cultura, senón coa súa integración no devir da sociedade no seu conxunto, reflectida no recoñecemento que esta reserva para os valores que fan grandes os países e para as persoas e institucións que mellor encarnan eses valores. As mozas e mozos galegos de hoxe están necesitados de referentes. Referentes para creer no seu país, para creer en si mesmos, para creer en si mesmos e no seu futuro dentro do país. Garantir ese futuro debe ser un reto compartido, co fin de converter a crise nunha oportunidade. Necesitamos daquela institucións que persistan no cumplimento da súa misión con dedicación e con paixón. Institucións que contribúan a estreitar a fenda cultural e acerten a pôr en valor os referentes que a xuventude precisa. No século no que andamos, compre aprender a reter e atraer o talento, se non queremos volver outra vez a cuneta na vindeira crise. Non digo nada que o Consello xa non sepa,
e non vou cometer a torpeza de aproveitar estes minutos de protagonismo de esguello para lle dar consellos ao Consello. Mais unha cousa si me gustaría decir. Se estes 30 anos foron vos que o foron, os que veñen terán que ser moito mellores, polo ben de Galicia e polo ben das mozas e mozos galegos. Moitas grazas. Ten razón, Domingo do Campo, os tempos están moi medidos, e por iso é de agradecer a Víctor Freixanes, a Elena Villajaneiro e a Domingo do Campo a súa brevidade, pero sobre todo as súas palabras. Logo do verbo, mergullaremos na néboa irreal e máxica do intermedio número 2, o Val da Inquietude, unha composición de Juan Durán, membro da sección de Música e Artes Escénicas do Consello da Cultura Galega e que hoxe nos acompaña. Brais González.
De seguido, é a quenda das intervencións institucionais. En primeiro lugar, escoitaremos a don Ramón Villares Paz, presidente do Consello da Cultura Galega. Señor Presidente da Xunta, señora Presidenta do Parlamento, señor Alcalde, señor Delegado do Goberno, conselleiro, autoridades, membros da Comisión Executiva, do Plenario e en xeral do Consello da Cultura, miñas donas e meus señores. Nun morno serán do mes de setembro de 1983, neste mesmo Pazo de Raxoi, aínda que non andar un pouco máis abaixo, reuniron os primeiros componentes do Plenario do Consello da Cultura Galega, isto é, aqueles que acudían en representación das institucións que desinara a tal efecto a Lei de Creación do Consello. Eran 12 persoas, das que a metade xa non está, infelizmente, entre nós, pero que algunhas tamén siguen non só entre nós, sino que son membros actualmente do Plenario do Consello. Aquela dúcia de fundadores, logo se engadirían os representantes de algunha institución e, posteriormente, 10 persoeiros a título particular. O Consello naceu, pois, como unha representación corporativa da cultura galega, ou dito de modo máis directo, como unha institución de institucións, pois son estas as que marcaron o rumbo do Consello desde a súa fundación. Pasaron 30 anos, e hoxe chegamos a esta efeméride que está pensada como unha ocasión para celebrar a normalidade, o traballo continuado e responsable dunha institución que foi quen de se asentar no panorama institucional da autonomía e desempeñar as altas funcións de órgano de alto asesoramento en materia de cultura e de representación cara ao exterior. A cultura pode desenvolverse de forma individual, con relación directa cos poderes públicos e privados, pode ser o resultado de iniciativas da sociedade civil, de grupos particulares. A historia está chea deste tipo de manifestacións e no caso galego tampouco escasear. Esta capilaridade cultural é imprescindible para manter viva unha cultura, pero ela non abonda por si soa para que se arrequece e fique no tempo. Para lograr este obxectivo estratégico é precisa a dimensión institucional, sexa privada ou sexa pública. E crear institucións é relativamente doado, pero que permanece no tempo resulta algo máis difícil. Pero este é o desafío das sociedades modernas, como xa se dixo aquí, que só se volven maduras se dispoñen de institucións estáveis que permitan dar forma a proxectos con larganza e con visibilidade alén das persoas que as encarnan temporeiramente. A este obxectivo respondeu a creación e desenvolvemento do Consello da Cultura, que asumeu de algún xeito o espírito, que non a letra, da iniciativa, na miña opinión, máis feliz que en materia cultural teña habido na Galicia contemporánea, como foi o Seminario de Estudos Galegos, no que andaban de parcería, como acontece tamén no Consello, os saberes humanísticos, cos xurídicos, cos sociais e, desde logo, cos científicos experimentais. A diferencia daquela iniciativa, mudou o acobillo universitario que tiña o seminario por esta pertenza ao entramado institucional que caracteriza o Consello. Pasaron 30 anos e hoxe podemos decir sin falsa modestia que a creación desta institución foi un acerto dos nosos devanceiros. Os promotores da idea foron os estatuíntes, maioritariamente pertencentes á Unión de Centro Democrático, que incluíron esta previsión de creación do Consello na redacción final do anteproxecto de estatuto e así figurou como artigo 32 no aprobado finalmente en 1980. Foi, como xa se dixo tamén, unha proposta singular no panorama comparado das autonomías españolas. Os que desenvolveron o mandato estatutario, como o primeiro goberno autonómico elixido por sufragio popular, pertencían a outro grupo político, Alianza Popular, que con notable dilixencia promoveu a redacción da Lei do Consello, unha das primeiras disposicións, como recoñeceu o seu primeiro presidente aquí presente, Xerardo Fernández Albor, coa Lei de Normalización Lingüística e coa Lei de Galeguidade, que foron das primeiras, coa Lei do Consello, que se aprobaron na Cámara Autonómica. E logo, o presidente que puxo en funcionamento a institución formaba parte, como parlamentario independente, do outro grupo político, que era o Partido Socialista de Galicia, PSOE. Non naceu a gusto de todos, pero os debates parlamentarios daquela altura así atestiguan, pero o apoio logrado pola lei foi dunha maioría moi grande, próxima á unanimidade. E permítame que lles diga que relembro estas circunstancias non por deformación profesional, senón coa vontade de asentar dúas ideas básicas que forman parte da matriz do propio Consello. En primeiro lugar, porque o seu nacemento mana das mesmas fontes das que nace o río da autonomía, na que se fundan os primeiros órganos de goberno de Galicia. Saber onde nace un río
créanme que non é moi doado. Entre outros, como amosa o capo laboro de Claudio Magrís sobre o máis europeo dos ríos, que é o Danubio. Pero unha vez que se forma un curso de auga, o viaxeiro xa deixa de ser un orso. E en segundo termo, porque me importa moito suliñar a conta desta viaxe río arriba a pluralidade partidaria e ideolóxica con que naceu a institución tanto nos seus mentores como nos seus integrantes daquela e de hoxe. Foi un recoñecemento, tal vez tácito, por parte das élites políticas e culturais da época, do importante papel que exerceu o mundo da cultura na construción da autonomía. E tamén, penso eu, un xusto tributo á memoria dos tempos republicanos que achegaba ao novo réxime autonómico algunha substancia simbólica para unha arquitectura institucional que nacía orfa de calor popular. En suma, que coa creación do Consello de Cultura tivo lugar a aparición dunha institución específica de novo cuño nun contexto histórico de construción dun novo sistema político en un país que estaba a estrenar daquelas institucións propias de carácter público das que non pudera gozar en tempos anteriores. Agora, aquela institución medrou, colleu trazas de persoa feita e dereita, sinse arredar de todo das marcas de orixe. E, parafraseando un dito de Jean Monnet, penso que esta foi unha institución pensada máis para facer do que para ser, máis guiada polo propósito de contribuir a elaborar políticas públicas, no ámbito da cultura, naturalmente, que de producir valores simbólicos ou sancionar actitudes morais. Non vou relatar a evolución interna nin os traballos que leva feito o Consello, en parte xa foron feitos, pero permítame que lles diga algúns aspectos que foron mudando co paso do tempo e que foron xustamente a expresión desa adaptación da que tamén se falou. Pasados 30 anos, hoxe é unha boa ocasión para proclamar o noso compromiso para seguir a manter o que foi marca inicial da institución, a súa independencia de funcionamento, a súa pluralidade corporativa, a súa vontade explícita de colaboración e coas administracións públicas e con as institucións e colectivos que teñan competencias en materia de cultura. Ser a primeira institución cultural de Galicia ten vantaxes, pero tamén ten obrigas, e a máis importante, penso que é actuar con responsabilidade, con eficiencia e con criterios inclusivos. E cos seus acertos e cos seus erros, esta foi a traxectoria que caracterizou o Consello durante estas 3 décadas pasadas. Conduta que foi obra e mérito dos centos de persoas que formaron ou forman parte do Consello da Cultura, do plantel de traballadores e técnicos que levan o día a día da institución e, desde logo, de moitos responsables dos poderes públicos que leva habido no panorama institucional da autonomía. Pasaron 30 anos e tamén unha boa ocasión para decir que os trazos básicos da institución, sen teren mudado na esencia, colleron novas formas e alargaron a súa presencia cara a mares que antes non foran navegados. A idea de preservar os valores culturais do pobo galego foi desenvolvida con especial intensidade tanto no noso ámbito territorial como na Galicia exterior. Do feito, aquí podía dar moitos exemplos, pero permítame que cite especialmente 2, todo o acopio de información realizado polo CDSG en materia de uso e normalización do idioma galego e a constitución do importante fondo documental sobre o movimento feminista galego alentado pola Comisión de Igualdade do Consello, entre outras moitas actividades. Na Galicia exterior, co concurso dos centros societarios e tamén corresponsables en cada época do Departamento de Migración dos gobernos galegos, o Consello fixo unha labor de recuperación patrimonial, como se puxo de manifesto no vídeo, que nos permite decir que dispomos de millóns de datos sobre emigrantes galegos na Argentina, en Cuba, no Brasil, centos de miles de páxinas de microfilmadas ou digitalizadas de documentos, publicacións, prensa, fotografías, epistolarios, milleiros de pezas musicais, algunhas foron tamén aquí escoitadas. Todo elo, creo, é a mellor mostra de que este patrimonio colectivo, na súa orixe fragmentario e disperso, está recollido e disponible para a investigación e para proxectos futuros nos arquivos do Consello da Cultura. A idea de asesorar as políticas públicas de carácter cultural tivo un especial desenvolvemento na promoción dun servizo como o Observatorio da Cultura Galega, que está a fornecer á sociedade informacións e datos estatísticos permanentemente actualizados e ás administracións e industrias culturais bases fundamentais para poder planificar as súas actividades. E a difusión da cultura galega, alén de publicacións que son de todos coñecidas, en formato papel ou registros sonoros, adquireu, creo, que unha dimensión especial coa aposta pioneira e audaz a favor das novas tecnoloxías, con portais, un portal institucional e un portal específico como culturagalega.org,
que, alén de producir noticias sobre os máis diversos campos da cultura, creo que conteñen un inmenso repositorio de recursos na rede a través dos seus álbumes, das páxinas especializadas, da súa mediateca. Todo isto forma, creo que, o xérmolo dunha grande biblioteca digital da cultura galega. E a capacidade de iniciativa do Consello foi desenvolta a través de iniciativas singulares, algunhas delas dirixidas ao Parlamento ou outras institucións, como as relativas ao Dereito Civil de Galicia, a ordenación do Camiño de Santiago, a creación do Centro Galego de Arte Contemporánea, a Escola Superior de Arte Dramática, proposta institucional sobre a lingua galega, o informe sobre as fundacións de interese cultural ou a proposta sobre o Panteón de Galicia. E a idea de promover cara ao exterior a cultura galega, de contribuir a construir unha imaxe positiva de Galicia, concretouse na elaboración de un plano de acción exterior que permiteu a difusión da cultura galega en países con presenza significativa de emigrantes ou exiliados, o apoio desde o primeiro intre á Asociación Internacional de Estudos Galegos, celebrar actividades en centros universitarios de excelencia e tamén esforzarse por colocar a lingua e a cultura galega así ao modo dunha ponte que conecta Galicia coas amplias áreas de lingüísticas da lingua castelán e da lingua portuguesa nos 5 continentes, entre outros coa axuda en compañía de institucións como o Instituto Cervantes, o Raimon Llull, o Instituto Etxepare ou o Instituto Camões. Pasaron 30 anos, pois, e mudaron, esperemos que non de vez algunhas cousas do noso entorno próximo e mesmo lonxano. Atopámonos agora nunha época presida pola crise económica, na que a cultura se ve concernida de forma directa, pero no que tamén creo que ten algo que decir como alternativa de futuro. Sabemos que o sector da cultura, que é dinámico e flexible, creativo e innovador, está a atravesar un mar de dificultades. Precisa de reformas internas na súa xestión, pero tamén precisa ser entendido como un sector estratégico que, no marco do continente europeo, debe axudar a superar a crise na que nos atopamos. E precisa, alén de recuperar os recursos perdidos, persuadir a novos públicos con outras formas de facer e de producir cultura que poidan combinar a forza da creación individual coa participación plural propia dunha sociedade democrática. Creo que o sector está demandando máis confianza interna e máis amparo externo, tanto das administracións públicas como do sempre adiado campo do mecenato privado. E por riba de todo, creo que precisa ter confianza no porvir, e non atopo o mellor tribuna para decilo, que é que hoxe se me ofrece e proclamar esta mensaxe tamén de esperanza. Para andar este camiño, o Consello da Cultura ten elaborado propostas que poden ser de utilidade, algunhas delas están contidas na reflexión estratégica sobre a cultura galega dada a lume en 2011, onde esas liñas básicas creo que ainda están vixentes na actualidade, pero déixeme tamén chamar a atención sobre un feito específico da cultura, que alén de preferencias e gostos estéticos, o Goberno da Cultura debe facerse con criterios análogos aos que rexen o resto das actividades públicas. Precísase menos cálculo e maior audacia para afrontar os desafíos da cultura no inmediato porvir. Desafíos que teñen que ver coa globalización, pero, sobre todo, coa urxente adaptación da creación e do consumo de cultura aos ritmos da sociedade actual, na que cada vez resulta máis difícil desparzar o creador do consumidor, máis complexo remunerar e recoñecer debidamente o acto de creación sen que padeza o acceso masivo ao disfrute dos bens culturais. Estes obxectivos, estes retos a lograr, só se poden facer pensando globalmente a cultura, fomentando procesos de planeamento das actividades que axuden a ser máis eficientes na súa xestión, cuidando de forma preferente a parte dos consumidores ou usuarios, tamén a dos creadores, e como acontecen tantos outros sectores productivos, e direino con ecos un pouco keynesianos, non sei se adecuados para a época na que vivimos, que permitan cebar o motor da cultura para que despegue e voe cara a outros horizontes. E xa remato, meus caros amigos e amigas, remato para decir que a velocidade de cruceiro e as liñas estratégicas do Consello están trazadas porque derivan dunha práctica institucional que se fundamenta na tradición e na necesidade de enriquecela de forma constante. Esta é unha obra de moitas persoas, das que foron, das que son agora parte do Consello, das que nos visitaron, das que nos melloraron co seu saber, coas súas opinións ou das que nos solicitaron pareceres e que tomáramos iniciativas. Direino con palabras prestadas dun escritor infelizmente pouco coñecido, do escritor galaico cubano Lino Novás, como un recoñecemento á súa filla Emilce Novás, que confiou no Consello da Cultura para que a memoria e obra do seu pai retorne, de algún modo, á súa terra natal. Dicía Lino Novás:
quien no moviliza y agranda y actualiza lo que ha heredado, no hará más que gastarlo y gastarse a sí mismo sin provecho para nadie. Y ese no tendrá nada que legar. Para evitar este perigo, esta institución que naceu da máis circia tradición cultural galega e dunha concepción un pouco conservacionista da cultura, apostou por unha constante actualización, un axornamento dos seus obxectivos, por facer da súa xestión un exercicio de responsabilidade e de rendición de contas e por converter a súa sede nun lugar de acollida para propios e visitantes. Confío, estou seguro, que dentro de algún tempo, desde logo antes de outros 30 anos, porque a aceleración da historia actualmente é moi grande, o quen daquela sexa responsable da institución teña a oportunidade de entregar un legado tanto ou máis farturento como o que a mí me tocou ponderar no día de hoxe. E xa agora realmente remato cunha última e necesaria palabra de gratitude. Quero agradecer ás autoridades presentes que acudiran ao noso convite e, nomeadamente, os que van a intervir de contado, a Presidenta do Parlamento e o Presidente da Xunta de Galicia. Moitas gracias tamén a Víctor Freixanes, a Elena Villar e a Domingo do Campo por as súas palabras de alento e de comprensión. Moitas gracias a Rosa Aneiros por conducir este acto e a Maximino Zumalave, que cuidou que a música partillase protagonismo coa palabra. E, naturalmente, moitas gracias a todos os asistentes porque a súa presenza honra a institución nun día tan sinalado. Dixo. Moitas grazas. Ten a palabra a presidenta do Parlamento, dona Pilar Rojo. Moitas grazas, presidente da Xunta de Galicia, presidente do Consello da Cultura, delegado do Goberno, alcalde de Santiago, conselleiro de Cultura, membros da mesa, vicepresidenta e vicesecretaria da Mesa do Parlamento, presidenta Albor, membros do plenario, autoridades, señoras e señores. Grazas, primeiramente, no nome do Parlamento de Galicia por me convidar a participar neste acto de conmemoración das 3 primeiras décadas de vida do Consello da Cultura Galega, unha institución, como xa se dixo aquí, estatutaria, creada por unha lei do Parlamento de Galicia. Cando o Estatuto de Autonomía de Galicia establece no seu artigo 32 que corresponde á comunidade autónoma a defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego, está sinalando unha ruta a seguir. Un camiño que os vellos galeguistas abriron coa Xeneración Nós e co Grupo Galaxia, entre outros. Destes galeguistas, algúns dos cales formaban parte da Xunta e do Parlamento de entón, quero lembrar moi especialmente a Gerardo Fernández Albor, presidente do Goberno galego naquel entón, e o que temos a ledicia de ter entre nós, e refírome tamén a outras 2 persoas salientables en relación coa data que estamos a celebrar. Ramón Piñeiro, primeiro presidente do Consello, e Filgueira Valverde, conselleiro de Cultura, cando se aprobou a lei que daquela definiu o Consello dicindo que non sería un horto pechado a moitos e aberto a poucos, e que desexaba que o Consello axudara a que todos poidan gozar xeración tras xeración dos bens do patrimonio cultural de Galicia. E pronosticou que pronto sería un órgano cheo de prestixio que as xentes aceptarán e que as xentes acudirán cas súas iniciativas e tocará definitivamente aspectos moi fondos da cultura e do cultivo do noso espírito. Atinou, penso, na súa predición. A Comisión Asesora da Cultura Galega, precedente do Consello, con representantes de institucións e persoeiros da nosa cultura, entre eles 6 deputados do noso Parlamento, foi o primeiro paso na defensa dos nosos valores culturais. Esta comisión foi, como saben, a que elaborou o proxecto de lei do Consello, cuyo trámite parlamentario non sempre foi un camiño de rosas, camiño aberto ao diálogo e no que se acadou un consenso. A forza da palabra posta en valor para chegar a acordos. Mais, ao fin, como un deputado dixo daquela, Galicia ten unha cultura rica que temos que revalorizar e coñecer mellor. As glorias de antergos privilexios do Reino de Galicia, os nosos usos e costumes, o labor dos nosos artistas, escritores e de todos aqueles que fan un traballo intelectual. Todos contribuímos ao desenrolo da nosa cultura, o facer máis grande, máis fondo, máis persistente ese afervoado amor á patria que os corazóns dos galegos sentimos. Celebramos esta efeméride pouco despois de conmemorar o 30 aniversario do Parlamento de Galicia, constituído, como saben, o 19 de decembro de 1981. A lei pola que se crea o Consello da Cultura Galega
de 1983 sitúase, polo tanto, entre as primeiras normas elaboradas e aprobadas pola Cámara Autonómica, feito que resulta coido revelador respecto á trascendencia que a cultura propia de Galicia merecía para os nosos primeiros legisladores e da importancia que para eles tiña o fortalecemento da identidade do noso. No entanto, tamén considero de xustiza engadir que tal decisión de pouco ou nada tería servido sen o respaldo outorgado pola Administración autonómica ou sen a entrega abnegada dos diferentes equipos humanos que teñen traballado na sede primixenia da Rúa do Vilar e logo na actual e definitiva do Pazo de Raxoi. Permítanme expresar tamén o meu recoñecemento a todas e cada unha desas persoas e moi particularmente os seus anteriores presidentes, os xa citados Ramón Piñeiro, Xosé Filgueira Valverde, a Carlos Casares, prematuramente desaparecido, e Alfonso Zuleta de Az, que hoxe tamén nos acompaña. Agradecemento que fago extensivo ao presidente actual, Ramón Villares, por impulsar co éxito do que todos somos testemunhas a tarefa iniciada polos seis ilustres antecesores e por explorar novos espazos para a cultura galega nas súas máis diversas manifestacións, como queda acreditado cada día. Tamén é un feito que o Consello da Cultura Galega soupo atopar o seu espazo no universo de institucións e entidades que traballan no ámbito da promoción e defensa da lingua e da cultura. E como o tempo pasa como un lástrego, hoxe estamos a celebrar os 30 anos da súa creación, da creación deste Consello da Cultura Galega. O seu labor témolo diante de todos, abondoso, rigoroso, variado, de grande altura. O que agromou naquel onsano día de 1983 fixo unha abondosa colleita. Parabéns e sigamos nela. Moitas grazas. Ten a palabra don Alberto Núñez Feijóo, presidente da Xunta de Galicia e presidente de honra do Consello da Cultura Galega. Boas tardes a todos. Señora presidenta da Cámara, señor delegado do Goberno, alcalde de Compostela, conselleiro de Educación, de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, presidente Albor, arcebispo de Santiago, presidente do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, señoras membras da mesa do Parlamento Galego, coa venia do presidente do Consello da Cultura Galega. Non é casual que unha das iniciativas máis celebradas da institución que hoxe nos acolle sexa o establecemento dos chamados roteiros da cultura. Trátase de recrear, coa axuda das novas tecnoloxías, a paisaxe que serviu de alimento espiritual os nosos principais creadores. Cada un deles queda vencellado a un entorno, móvese nun escenario vital que explica e contextualiza o cerne da súa obra. Grazas a estes camiños, sabemos que somos unha terra que é cultura e que esa cultura é recollida, cultivada, enriquecida polos seus mellores fillos. Curros en Ceranova, nas terras ourensáns, e nesa Coruña que o ampara nos momentos aciagos. Uxío Novoneira no Caurel, que se entende mellor dende que el o cantara. Castelao na Barbanza, que o contaxia unha galeguidade serea e amable. Cunqueiro, nas terras de Miranda, etapa das súas andainas polo mundo máxico, que el rescata da néboa, e, por suposto, Rosalía na comarca de Santiago. Non hai recuncho do noso país que non sexa percorrido por estes itinerarios. Non hai escritor, poeta ou troboeiro que non pertenza a un anaco de Galicia. De tal forma que, co paso do tempo, somos unha terra na que a cultura é paisaxe e a paisaxe é cultura. Os roteiros están a sinalar unha característica singular no noso ser cultural. Refírome á identidade profunda entre esa cultura espontánea que nace no pobo e co pobo e a cultura elaborada feita arte, literatura ou música. Non existe unha fronteira definida que separe a unha da outra. Imposible atopar entre os nosos mestres da palabra ou da imaxe a ese Michel de Montaigne
pechado na súa torre, porque na nosa cultura non hai torres, senón fiestras polas que circula libremente o aire da creación. A figura do pensador ensimismado, huraño, illado no seu mundo, resulta-nos extraña, e somos abondosos, en cambio, en persoeiros que camiñan, que falan, que escoitan. Logran así a inmensa recompensa de pervivir neso que algúns chaman alma e outros conciencia colectiva. O pobo gratifícaos facendo deles e da súa obra algo propio. Teño para min que boa parte dese orgullo de país patente na nosa xente procede da certeza que ten cada galego de posuir un tesouro cultural que é seu. Entre o patrimonio de cada un de nós está esa longa pléiade de homes e mulleres que crearon persoaxes e emocións coa materia prima da realidade. Se Rosalía, Curros, Novoneira, Castelao ou Cunqueiro son nosos, débese a que souberon destilar o que nós fomos para facelo inmortal. Señoras e señores, Galicia é inmortal, grazas á súa cultura. Esos anacos de país que cada un dos creadores fixeron trascendentes garanten moito máis que as 1000 primaveiras. A cultura é un eco que ven de lonxe e que nós estamos na obriga de amplificar e facer chegar o futuro. Estar hoxe aquí, celebrando o 30 aniversario do Consello da Cultura Galega, supón certificar o éxito de todos aqueles que hai 30 anos ou 300 anos creeron que Galicia era posible, que Galicia non sería un breve paréntese nesa historia do mundo, que tan ben describe o presidente Ramón Villares nos seus traballos. Non somos, pois, unha nota á marxe da historia. Esa cultura que foi oral e logo escrita ten agora un desafío coas novas tecnoloxías, que está gañando de novo, en boa medida polo traballo desta institución que non soamente cultiva, senón que sementa. Trabúcanse aqueles que vencellaban a supervivencia do noso ser cultural a vixencia dun modelo de vida rural, como se a cultura fose un trebello máis que se oxida pola falta de uso. A cultura galega non depende dun tempo concreto, nin caduca cunha época determinada. Non está ditada por unha élite afastada que practica un ilustrado nepotismo, senón que vai agromando neses roteiros tan sabiamente sinalados polo Consello da Cultura Galega. A cultura forma parte da paisaxe de Galicia. É a gran compañeira dos galegos no noso paso pola terra. A cultura galega fainos inmortais os galegos. E fainos tamén libres. A cultura é liberdade e a liberdade resulta incompleta sen cultura. A cultura axúdanos a resistir nos momentos en que esa liberdade agonizaba. Foi a cultura ese facho acceso que nos permitiu soñar con novos horizontes e salvavidas que impediu que a esperanza esmorecera. Pero a súa plena realización non chega ata que os galegos están liberados de ataduras. Non vexamos nunca na liberdade un risco, un impedimento ou unha molestia. A cultura que non reflicte o que o pobo é e o que o pobo quere pode quedar pechada nesa torre na que nunca quixeron estar os nosos creadores. Non hai torres, senón roteiros, neste Consello da Cultura Galega que conmemora a súa plena madurez. Foron 30 anos fructíferos nos que Galicia cambiou, nos que a cultura adquiriu novas facetas e ferramentas, nos que o Consello soubo abrir de par en par as súas portas ao país. Sei que dentro de outros 30, un novo presidente do Consello da Cultura Galega, aínda que eso non é seguro, un novo auditorio, aínda que eso tampouco ten que ser así, e un novo presidente da Xunta, iso é indiscutible, selarán o seu aplauso o vigor da nosa identidade cultural. Como eu tampouco teño posibilidades de falar, como decía o profesor do campo dende esta tribuna, e como xa sei que dentro de 30 anos queda certificado que eu non vou estar aquí,
polo menos falando dende aquí, si me gustaría facer algunha aportación que espero me permita o presidente do Consello da Cultura Galega de forma improvisada. Eu non podo estar máis de acordo co que decía o profesor Freixanes de que o país está vivo. Teño a honra de intentar palpalo e auscultalo todos os días, dende o 1 de marzo de aquel ano 2009. Este ano vimos de celebrar o 150 aniversario da publicación de Cantares Galegos. Eu creo que hoxe, estou mirando para o expresidente Barreiro da Academia, hoxe Rosalía, digo estou mirando para el porque foi o que fixo unha das biografías de Rosalía, podería, ou de Murguía, perdón, de Murguía, creo que hai unha relación directa entre ambos, podería estar tanto Murguía como Rosalía satisfeito pola autoestima do noso povo. Pero necesariamente, despois de escoitar, os ponentes saíron ao aire o asunto dos cartos, é dicir, da política, perdón, da economía, como fixo o profesor do campo. E é certo que estamos vendo moitas cousas que falan de cartos, de política, de economía. É certo que nos últimos anos, probablemente no último quinquenio, vimos cousas como non víramos nos 30 anos que hoxe celebramos do Consello da Cultura Galega. Vimos como esmorecían as caixas da Aforro de Galicia. Vimos como Pescanova está chea de débedas. E vimos tan só fai un ano como a conversa da rúa falaba dunha cousa que non sabíamos moi ben o que era, pero que en Europa se denominaba o rescate de España. Todos lamentamos, sin ninguna dúbida, que isto pasara, pero polo menos nos decatamos de que esta era a realidade que tiñamos. Non obstante, queridos amigos, nestos 30 anos tamén pasaron moitas cousas. Case todos os galegos, miraba para a primeira fila e para a segunda, que temos responsabilidades temporais e actuais de goberno. Cando se creou o Consello da Cultura Galega, estábamos indo á facultade para completar os nosos estudos. Por lo tanto, a clase dirixente, querido presidente de Galicia, será un produto indirecto do Consello da Cultura Galega. Queridos amigos, eu certifico na miña condición de presidente do país que Galicia está viva. E certifico tamén que non sei si máis, pero en ningún caso menos que nos seus mellores tempos. Galicia hoxe é dona de seu, Galicia ten brindado o seu autogoberno e Galicia sairá, seguro, sairá. E para sair necesita a cultura. E a cultura en Galicia é sinónimo, entre outras institucións, dunha forma moi destacada, do Consello da Cultura Galega. E para iso necesitamos un Consello libre, un Consello democrático e un Consello independente, como o que vostedes forman e o que o presidente Villares dirixe. Moitas grazas. Chegamos ao final deste acto de conmemoración do 30 aniversario do Consello da Cultura Galega. Ten todo o remate un aquel teatral, algo de caída de pano e de fundido a negro, e por iso lembramos a Roberto Vidal Bolaño, a que se dedica este ano o Día das Letras Galegas, e facémolo co agasallo de sombras, a súa guilloante homenaxe a Rosalía de Castro. O dramaturgo compostelán escribiu: a sombra dunha Rosalía bella vai amoreando os inéditos e todos os outros papéis que Murguía xuntara. Fai unha pía e préndelles lume. Di Rosalía: as lembranzas, os segredos, as palabras de amor, os medos, volven ser o que foron, lume aceso. Lume que nós nunca aprendemos pros outros, no que nos deixar queimar de novo, sen ter máis azos para impedir que os de queixarnos chorosas. Hai 30 anos, alguén prendeu unha pequena lapa de lume para nós. Quédanos a responsabilidade de mantela acesa, non para nos queimar de novo, non para nos laiar chorosas, non para destruir a obra realizada, senón para facer dela calor
enerxía, legado e facho que bote luz no camiño para quen veña. Por iso compra agradecer as palabras das persoas que interviñeron e a presenza de todas e todos vostedes, non só aquí neste acto conmemorativo, senón no traballo do día a día. O traballo dos membros do plenario, das seccións, dos arquivos, das comisións técnicas, do persoal laboral. Un traballo que ao longo destes 30 anos converteu o Consello da Cultura Galega nun lugar de encontro plural e autónomo. Unha referencia fundamental non só para a cultura deste país, senón para o seu tecido institucional. Con estes vimbios facémolo cesto, con este alento, alimentámolo facho que non só herdanza, senón tamén guía. Concluímos coa marcha do gaiteiro de Mercurín, unha peza recollida por Xosé Luís Foxo no seu traballo Músicas do Courel e adaptada para concerto por Brais González, a quen, por certo, felicitamos efusivamente polas súas magníficas interpretacións. Moitas grazas e ficamos coa música. Buenas tardes, no pedí cuáles son los cambios para empezar el puesto de cuya antología sobre mujeres de salud a extraer de la pequeña marcha de
Gracias.